Os veciños de Quintela viven con preocupación a situación destes cans. O seu propietario tenos nunha finca pola que aseguran pasa moi pouco. A situación destes animais é que hai 8 ou 9 cas adultos, entre eles debe haber un par de femias ou 3. Logo hai 5 cachorros, ou había, porque parece ser que se observan 3. Non é de extrañar porque os veciños, que son os que lle traen comida e auga, cando lle traen a comida, os cas adultos zapatean os pequenos e claro, quedan sin comida. Xa morreron algúns de frío. Así que son os propios veciños os que os están alimentando e lles traen auga. A todo isto súmaselle o medo ao propietario. Deuse o caso de que saltaron fora da finca e mataron a 3 gatos ferais que había no pobo. Entonces, os veciños xa non somente por compaixón cos animais, senón que para protexerse a eles, porque calquera día pode haber unha desgracia, poden atacar a unha persoa, por iso lle traen comida e auga. Non é a primeira vez que avisan as autoridades, pero ata o de agora nunca tomaron medida algunha. Isto é maltrato animal, está claro que é maltrato animal. O maltrato animal non darlle de comer, non darlle de beber, iso é maltrato animal. Por aquí ten vido Seprona e ten vido Autonómica, dan unha volta e non dicen que non pasa nada, que non hai maltrato, pero maltrato tamén é, como acabo de dicir hai un momento, non dar de comer, non dar de beber, telos sin esterilizar, ter esta situación lamentable en que están estes pobres animais.